Te. Ola, rapazada, son a letra O. A ver como decides vos. O. Veña. O. Non escoito. A ver outra vez. O. Pero non tedes forza? A ver, máis forte. O. Agora sí. Veña, imos ver como se escribe a letra O. Primeiro o maiúsculo. É moi sinxelo, só tedes que facer un círculo. Mirade. Xa temos un O maiúsculo. Agora imos co O minúsculo. É moi parecido ao anterior, pero máis pequeno. Mirade, xa temos un O minúsculo. Xogamos a un xogo? A ver se adiviñades que palabra hai detrás deste panel. Empeza pola letra O. Imos ver. A ver por aquí. ¡Oh! Moi ben! É un oso. Oso empeza e remata por O. A ver agora se adiviñades que hai detrás deste outro panel. Tamén empeza pola letra O. Imos ver. A ver por aquí. Moi ben! É unha ovella. Ovella empeza por O. Sabes algunha outra palabra que teña O? Outono, moi ben! Xa coñecedes a letra O. Vete. Ola, rapazada, son a letra U. A última letra das vogais. A ver como dicides vos. U. Veña. Non escoito. A ver outra vez. Pero non tedes forza. A ver, máis forte. Agora sí. Veña, imos ver como se escribe a letra U. Primeiro o U maiúsculo. Primeiro facemos unha liña cara abaixo, logo unha curva cara a dereita, continuamos cara arriba e... Mirade, xa temos o U maiúsculo. Agora imos co U minúsculo. É moi parecido ao anterior, pero máis pequeno. E con rabiño, mirade. Xa temos o U minúsculo. Xogamos a un xogo? A ver se adiviñades que palabra hai detrás deste panel. Empeza pola letra U. Imos ver. A ver por aquí. Moi ben! É un unicornio.
Unicornio empeza por U. A ver agora se adiviñades que hai detrás deste outro panel. Tamén empeza pola letra U. Imos ver. A ver por aquí. Moi ben. É o número 1. Sabedes algunha outra palabra que teña U? Ukelele. Moi ben. Xa coñecedes a letra U. Había unha vez, nun lugar non moi afastado daqui, 3 irmáns porquiños que vivían coa súa mamá. Un día, a mamá xuntounos e díxolles: xa sodes maiores, debedes buscar un lugar para vivir e construir a vosa propia casa. Pero coidado, alá no bosque vive un lobo e debedes protexervos del. Os 3 irmáns porquiños marcharon da casa un pouco tristes por deixar a súa mamá, pero tamén contentos porque por fin poderían vivir cada un na súa propia casa. O primeiro porquiño, o máis perguiceiro dos 3, fixo a súa casa con palla, rematou a xiña e deitouse a descansar. Mentres, o segundo, algo máis traballador, fixo a de madeira. En canto rematou, tamén se deitou a descansar xunto ao seu irmán. Mira o noso irmán, traballando e traballando, cando podería estar descansando con nós. Si, as nosas casas son tan válidas como a del. O terceiro porquiño, o máis traballador de todos, fixo unha forte casa de tixolo, con moito esforzo. Se ven o lobo, veredes quen foi o máis responsable dos 3. De súpeto, do máis profundo do bosque, sentiron un ouveo. Os 3 foron correndo apurados e agocháronse nas súas casas. O lobo foi petar a casa de palla. Abre a porta, déixame entrar. Non penso deixarte entrar. Soprarei, soprarei e a tua casa derrubarei. E soprando, soprando, derrubou a casa de palla. O porquiño, moi asustado, foi correndo a agocharse na casa de madeira do seu irmán. Abride a porta, deixádeme entrar. Non pensamos deixarte entrar. Pois soprarei, soprarei e a vosa casa derrubarei. E soprando, soprando, derrubou a casa de madeira. Os porquiños, moi asustados, foron correndo a agocharse na casa de tixolo do seu irmán. Abride a porta, deixádeme entrar. Non pensamos deixarte entrar. Pois soprarei, soprarei e a vosa casa derrubarei. Pero a casa era moi forte e resistente. O traballo do porquiño notouse e o lobo non conseguiu derrubala. Mirade, foi buscar unha escada, de seguro que ha de querer entrar pola cheminea. Pero o porquiño máis responsable colleu unha pota chea de auga e puxo ao lume. Cando o lobo conseguiu baixar pola cheminea, queimou o cu na pota e saiu correndo dali.
Vedes o que pasou? Menos mal que eu traballei arreo e vos salvei das gadoupas do lobo. Non podedes ser tan preguiceiros. Os dous irmáns aprenderon a lección e esforzáronse moito ata construir cada en súa casa de tixolo, tan fortes que o lobo nunca máis os molestaría. Suscríbete. Amigos e amiguinhas, imos vos contar. O xogo rematou e foi moi divertido. Agora hai que agardar, agardar, agardar. Cada cousa ao seu lugar, sen romper, sen tirar. Que mañá imos voltar a xogar e gardar. Cada cousa ao seu lugar. Amigos e amiguinhas, imos vos contar. O xogo rematou e foi moi divertido. Agora hai que agardar, agardar, agardar. Cada cousa ao seu lugar, sen romper, sen tirar. Que mañá imos voltar a xogar e gardar. Cada cousa ao seu lugar. Polvoretiña está na cociña facendo chocolate para a madriña. Poti, poti, perna de pau, ollo de vidro e nariz de pica pau, pau, pau. Polvoretiña está na cociña facendo chocolate para veciña. Poti, poti, perna de pau, ollo de vidro e nariz de pica pau, pau, pau. Polvoretiña está na cociña facendo chocolate para veciña. Poti, poti, perna de pau, ollo de vidro e nariz de pica pau, pau, pau. Polvoretiña está na cociña facendo chocolate para as amigas. Poti, poti, perna de pau, ollo de vidro e nariz de pica pau, pau, pau. Poti, poti, perna de pau, ollo de vidro e nariz de pica pau, pau, pau.
Bolboretiña está na cociña facendo chocolate para a madriña. Poti, poti, perna de pau, ollo de vidro e nariz de pica pau, pau, pau. Bolboretiña está na cociña facendo chocolate para veciña. Poti, poti, perna de pau, ollo de vidro e nariz de pica pau, pau, pau. Bolboretiña está na cociña facendo chocolate para veciña. Poti, poti, perna de pau, ollo de vidro e nariz de pica pau, pau, pau. Bolboretiña está na cociña facendo chocolate para as amigas. Poti, poti, perna de pau, ollo de vidro e nariz de pica pau, pau, pau. Poti, poti, perna de pau, ollo de vidro e nariz